¿Qué tal? Saludos, muy buenas noches, bienvenidos a Vía V. Fueron la sorpresa del 25S, cerraron la boca a todos aquellos que los habían enviado a la irrelevancia política hace meses cuando decidieron mantenerse al margen de los movimientos de convergencia política que finalmente condujeron a En Marea. A pesar de que perdieron un diputado, el Bloque Nacionalista Galego considera que lo sucedido hace 10 días fue el paso más importante dado por el nacionalismo galego en la última década. Son muchos los que atribuyen directamente a la candidata esta rectificación de una tendencia que podía haber sido muy peligrosa para el Bloque. Vía V recibe esta noche a Ana Pontón. Claramente, pois conseguimos remontar as enquisas, conseguimos xerar unha grande ilusión ao noso redor e que claramente pois hoxe nos sitúan nun resultado que non era o que estaba pronosticado. Evidente que nestas eleccións tamén se marca un punto de inflexión a respecto das perspectivas electorais do BNG e todos estes votos nos dan alento para seguir construindo e fortalecendo unha alternativa de país. Ana Pontón, moi boa noite. Moi boa noite. Moitísimas grazas por acompañarnos unha noite máis aquí en Vía V. Bueno, o Bloque Nacionalista Galego reduce nun deputado a súa representación parlamentaria, pero vence definitivamente as enquisas a esas persoas que decían hai uns meses que o mellor quedaba fora do Parlamento Galego. Falouse durante a campaña do efecto Pontón. En que consiste o efecto Ana Pontón? Eu que digo que o efecto Pontón son miles de persoas traballando no país, defendendo un proxecto e a solidez de máis de 3 décadas traballando en Galiza, e creo que o resultado que demostra é que hai claramente un espacio nacionalista, moitas persoas que, sexan nacionalistas ou non, entenden que o BNG é útil para o país, que é necesario, e quixeron que estráramos con forza no Parlamento, como moi ben dís, desafiando as enquisas. Pero en que é diferente o liderado de Ana Pontón nestes momentos no Bloque? Eu o que creo é que estamos nunha etapa nova que iniciamos na pasada asemblea, onde hai un cambio xeracional importante dentro da organización, onde pois se viu, non, que había o mantemento dun ideario, pero tamén adaptado a pleno ano 2016, cunha nova linguaxe máis fresca, conectando con diferentes sectores sociais, e, bueno, penso que eso foi unha das claves tamén que explica o resultado do pasado 25 de setembro. Bueno, imos bater esta conversa con Ana Pontón, están con nós tamén Adina Dumitru, moi boa noite. Moi buenas noches. Fernando Sánchez Alinero, moi buenas noches. Buenas noches. Por este lado da mesa, Miguel Anxo Bastos Boubeta, moi boa noite. Moi boa noite. Domingo San Pedro, moi boa noite tamén. Bueno, fala dunha nova linguaxe, estamos falando de cosmética ou estamos falando de algo máis profundo? Que quere facer o Bloque Nacionalista Galego 35 anos despois da súa fundación? Bueno, nós estamos nun momento, o sea, novo, no que evidentemente isto non é un problema de unha palabra ou outra, sino que é un problema de que o nacionalismo pues, tamén atravesou unha etapa de crise nos últimos anos, con convulsións no mapa político estatal e no mapa político galego que afectaron a propia definición do noso espazo, e agora estamos pois nun momento no que despois, ademais deste resultado, pois moitas das malas agoiros que se facían a respecto ao futuro do BNG, pois se ve que temos capacidade de regeneración, que temos capacidade de resintonizar, e o reto que temos agora por diante é claramente facer máis ampla a base social do nacionalismo, ter unha maior capacidade de introducción social e, por tanto, ampliar un proxecto pois, en clave de ano 2016. Concretamente, tres cousas diferentes que pretende facer as cousas dun xeito distinto o Bloque de Ana Pontón, se me permite a expresión, e o Bloque de hai 4 anos. Tres cousas diferentes que teñan que ver ca estrategia política do Bloque Nacionalista Galego. O primeiro, o BNG non é o BNG de Ana Pontón, o BNG é unha organización, de miles de persoas, e para min unha das cousas importantes que nós temos neste momento é precisamente confiar nun liderado que é un liderado máis colectivo, inclusivo, con moitas persoas e que non está basado en individualismos, porque eu creo que teño dito a mesa aquí en algunha ocasión que creo que os egos na política fan moito mal en calquera ámbito, e a mí me parece que é máis interesante a construción dos liderados apoiándote no colectivo, en equipas, e iso é algo que viñemos facendo neste momento. Nós estamos agora mesmo, pois, creo que facendo
explicando con maior claridade que o proxecto do nacionalismo é un proxecto para solucionar os problemas do día a día das persoas e en terceiro lugar, para min tamén hai unha cuestión clave, que nun momento de cambio a unha das apostas máis importantes que nós temos que facer é que Galiza emerxa con voz propia pois en todo o debate que se está producindo no Estado, do modelo territorial e que non quedemos a marxe. Sí, o que pasa que iso some un pouco a mensaxe tradicional, digamos, do Bloque. Eu pedía tres cousas, senón dúas cousas concretas nese reaxuste da estrategia política do Bloque. Ben, que tú me dices, a min eso non é o que eu quería escoitar, realmente nós o que estamos empezando unha etapa diferente, que creo que se ve non só polas persoas, sino por o que fixemos nesta campaña, onde utilizamos, pois, eu creo que unha linguaxe que conectou con sectores sociais moi diferentes da sociedade, onde se viu tamén pois, que temos un discurso claro, coherente, que non se fai desde a estridencia, sino que se fai desde a defensa clara e rotunda dos principios, pero non, como digo, desde a exaltación. Eu teño a sensación de que pasou o momento en que a indignación se manifestaba pegando puñetazos na mesa, a que a indignación ten que dar paso ás propostas alternativas e facelo con contundencia, pero con tranquilidade. Pero hai algún reaxuste de prioridades? Falo, por exemplo, da autodeterminación do país. Hai un reaxuste do orden desas prioridades, digamos? Imos ver, se o nacionalismo renunciara aos seus principios, deixaría de ser nacionalismo. Nós seguimos defendendo que o dereito á autodeterminación é un dereito que teñen todos os povos do mundo, que ten realmente maior capacidade de decisión e dar pasos nesa dirección mellorará as condicións de vida dos galegos e das galegas. O que pasa que é unha estrategia que claramente é unha estrategia inclusiva, democrática, que ten que ir fiándose e construíndose desde a base, e esa é tamén unha das claves para o futuro. O nacionalismo representa unha alternativa democrática para que os galegos e galegas melloremos as nosas condicións de vida. Hai quen pensa que para que os galegos e galegas teñamos que avanzar, eso se vai a construir desde Madrid. Eu creo que é justamente todo o contrario. Cando nós teñamos poder real para decidir que facemos cos nosos impostos, que impostos queremos ter e cales non, que se evite o espolio do noso aforro, que se evite unha parte do espolio enerxético que se leva producindo neste país. É dicir, se tomamos o control dos nosos recursos e temos capacidade real para decidir, estou convencida de que vamos a vivir mellor. Entón, nos estamos nunha etapa na que pensamos que hai que explicar de novas formas a alternativa do BNG. Falaron estes días de que o que aconteceu o 25S foi o paso máis importante do nacionalismo galego na última década. Por que foi tan importante? En que tesitura real estaba o Bloque, tendo en conta o que falábamos antes, o que se pronosticaba que podía acontecer co Bloque Nacionalista Galego? Eu penso que eso se explica por algo que é máis ben cualitativo que cuantitativo. Nos levamos unha década con descensos electorais moi importantes, viñamos dunhas eleccións xerais nas que non superáramos o 5% e, por lo tanto, con un apoio social moi baixo despois desas eleccións e con unha crise tamén do espazo ideolóxico do que significaba o nacionalismo. O feito de facer unha aposta clara polo BNG como unha organización autónoma non supeditada a ningunha estrategia e ningunha outra forza estatal, e superar claramente esa barreira e estar con forza con un grupo parlamentario do BNG, creo que para nós foi un salto de romper con esa tendencia negativa, facelo dun xeito ademais contundente, onde seguimos sendo moitos retos por diante, porque efectivamente nós non nos conformamos con un 8% e creo que é fundamental para que o país avance, que nos teñamos capacidade de artellar unha maioría social en torno ao proxecto do nacionalismo, o proxecto do BNG, pero é unha base sólida para poder construir. Están anunciando xa estes días unha política de portas abertas para ampliar e consolidar ese espazo do nacionalismo. En que outras forzas políticas con representación parlamentaria hai hoxe nacionalistas? Mira, eu nunca repartín carnés de nacionalista, nin creo que teña que darllos a ninguén. Cada quen se vai definindo polos seus propios actos, polas súas definicións e pola súa propia práctica. No BNG todos e todas somos nacionalistas, defendemos un proxecto nesa clave para este país, e eu non vou a quitarlle nin darlle títulos a ninguén. Claro, pero esa política de portas abertas vai ser proactiva? O Bloque vai chamar algunha porta para abrir as portas do Bloque? Vai haber contactos con algún tipo de organización política para tratar de ampliar ese espazo? Nós vamos a traballar en dúas direccións. A primeira é que hai persoas organizadas ou non que son nacionalistas e que non están dentro do BNG e estamos con un diálogo
con colectivos, con persoas a nivel particular, e vamos a ver nos próximos meses como todo ese proceso que non naceu agora, que xa naceu antes, se vai consolidando e hai incorporacións relevantes dentro desta nova etapa, e despois tamén nos sempre dixemos, calquer persoa, calquer colectivo que se sinta nacionalista e queira construir dentro da casa común que é o BNG, temos as portas abertas para todos e todas. Logo hai ritmos e tempos que non nos podemos marcar nós, porque eu sempre digo que isto é a participación política é libre e cada quen decide en cada momento en que espazo político quere estar e hai que aceptalo con absoluta normalidade e sin facer diso ningún drama. Eu non o fixe no pasado, non o fago no presente, tampouco vou a facer no futuro. O que sí que parece claro, bueno, é que hai un espazo que neste momento temos unha oportunidade por diante clave. Eu creo que o país ten moitas necesidades e nós estamos en condicións de ofrecer alternativas e propostas de futuro, de calado para mellorar as cousas, e temos moito que gañar, estou convencida. O certo é que o Partido Popular revalidou a súa maioría absoluta, hai 3 grupos políticos nestes momentos na oposición. Vai haber algún tipo de estrategia conxunta nesa oposición por parte do Bloque Nacionalista Galego? Vai haber algún tipo, insisto, de contactos, de estrategia compartida cos outros 2 grupos que teñen máis deputados que vostedes? No Parlamento cada grupo define as súas estrategias particulares e logo sempre habrá puntos de diálogo e a hora de poder trazar unha certa normalidade de funcionamento democrático e sobre cuestións que sexan de interese para o país. Nos vamos sempre a defender aquelas iniciativas que consideremos necesarias e vamos a apoiar tamén as de outras forzas políticas coas que coincidamos no fondo e que pensemos que son positivas para o país. Témolo demostrado no pasado, mesmo apoiando iniciativas que naquel momento impulsaba o goberno porque entendíamos que podían ser pasos para adiante. Eu lembro na primeira legislatura do señor Feijóo como nos apoiamos a reducción do gasto farmacéutico a través de recetar máis xenéricos, é dicir, que nós temos esa capacidade de diálogo cando se trata de cuestións que vemos claras, que nos parece que son positivas para o país, que o vamos a seguir mantendo nesta legislatura. Eu máis ben, o que me parece preocupante é que estuvemos 4 anos onde o goberno do señor Núñez Feijóo, na práctica o que fixo foi utilizar o Parlamento como un lugar onde pasar un rodillo, e iso non deixa de despreciar e de ser un menosprezo cara a opinións de outros galegos e galegas que están manifestadas no Parlamento e representadas a través dos grupos. Eu agardo que esta legislatura non teñan esa disposición e, sobre todo, que no Parlamento poidamos falar das cousas con normalidade, sin corsés, sin tantas limitacións, porque un dos retos que temos por diante tamén é que os galegos e galegas se sintan orgullosos do que facemos no Parlamento, que coñezan as iniciativas e o traballo que se fai e que realmente o Parlamento se convirta no centro da vida política e non nunha especie de zombi como foi estes últimos 4 anos. Domingo San Pedro. Hola, moi boa noite. A ver, vendo o BNG que é unha forza nova se se compara o mellor con un partido como o Partido Socialista, que xa centenario na súa historia, pero tamén unha forza bella comparada ao mellor con En Marea, é dicir, xa ten a súa tradición, tivo as súas etapas, tivo unha traxectoria en resultados, e a min gustaríame propoñerlle unha data que é a do 28 de febreiro pasado. Estábamos xuntos, coincidimos nun acto que era a Asamblea do BNG e o ambiente, dende logo, o ambiente que ali se palpaba era totalmente diferente ao que agora se palpa no Bloque. Era un BNG moi abatido, viña de perder a súa representación en Madrid nas xerais de decembro, un BNG preso do desacougo, coa xente saindo daquela asamblea, cada un facendo declaracións e situándose á marxen, posicións políticas que non triunfaban, é dicir, era un ambiente de abatimento realmente. A min gustaríame saber, naquel momento que hubo moitos vaticinios entre pasillos de que o BNG estaba moi próximo á súa fin, de que incluso abundaban os que vaticinaban, eu incluyo-me entre eles tamén, de que había risco de que perdera a súa representación parlamentaria. Hasta que punto o feito agora de baixar só un diputado non nos coloca o mellor tamén ante un espellismo similar
ou mellor o vivido no ano 2009. O ano 2009 realmente perdeuse o goberno da Xunta só por un diputado, só se baixou un diputado. No ano 2011, outro espellismo, é dicir, mantívose casi con fíos a representación dos dous representantes nas Cortes e segueuse tirando para adiante. Hasta que punto este resultado, hasta certo punto óptimo, bo, polo menos moi por riba do esperado, non pode servir de espellismo ou mellor para afrontar desafíos que ten ante si o BNG, desafíos que vostede mesma falaba na Asamblea de Febreiro como unha refundación da organización, non? Realmente unha refundación donde se poñan de novo uns piares do nacionalismo e se abran, como dicías, as portas, que ademais era unha refundación que todo indicaba, non sei se o mellor agora o calendario ou mesmo non, que iba a tocar cara a finais deste ano. Non sei se ese sigue sendo, se este resultado electoral avala asumir agora ese proceso, esa refundación, irse de novo simbólicamente ao frontón de Riazor, ou estes son resultados que permiten máis ou menos que a estrategia que había seguir tirando para diante. Imos ver, nos, a equipa que está agora dirixindo o BNG, o certo é que no 28 de febreiro collemos a dirección da organización nun momento moi complicado, nun momento delicado. Era complicado tamén, creo que porque había moitas dinámicas herdadas do pasado na propia organización e era necesario tecer novos consensos e, sobre todo, eliminar o derrotismo, porque é unha cousa que teño clara e que creo que foi fundamental nesta campaña, que nos fixemos unha campaña absolutamente positiva, optimista, con convicción, e que iso non foi solo algo que estivera por arriba, sino que fomos capaces de contaxiar e de cambiar a propia dinámica que parecía que podía haber na campaña electoral. E realmente xerar entusiasmo en torno a un proxecto político é moi difícil nos momentos e no tempo no que estamos, e creo que fomos capaces e que esa é unha base tamén para construir unha nova organización que ten que estar baseada máis na defensa do noso ideario, das nosas propostas, das nosas alternativas, non que noutro tipo de aspectos que a veces teñen máis que ver coa vida interna das organizacións. Eu, desde logo, creo que un dos retos que nos temos por diante é que toda esa cohesión que nos temos neste momento, esa ilusión e ese entusiasmo solidifique nun proxecto que eu non creo que o problema que sexamos nacionalistas ou non, creo que se non fóramos nacionalistas non teríamos razón de ser e que a razón de ser do BNG é Galiza e ser útiles para solucionar os problemas que hai neste momento no país. Nós temos por diante un proceso que vai ser unha Asamblea Nacional, un proceso que chamamos o proceso adiante, que rematará, se non hai terceiras eleccións, no mes de febreiro, que é unha oportunidade para continuar nunha liña que se ve que ten conexión coa sociedade, onde nós xa fomos dando cambios na imaxe, nas propostas, nos métodos de traballos socialmente, e que temos que acabar, digamos, de solidificar ben todo ese proceso para consolidar a etapa que xa abrimos. Penso que iso é unha das claves que temos neste momento. Hai unha cuestión central, se me permite, Fernanda, por plantearlle parte do éxito, do crecemento que foi tendo o BNG, estribaba en que era a única organización netamente nacionalista e que foi agrupando baixo as súas siglas a todos os pequenos partidos, incluso que había nese aspecto. Hoxe en día, o BNG aprendeu a convivir con outras organizacións que tamén se declaran nacionalistas. Existen diputados, por primeira vez en moitos anos no Parlamento, que se declaran nacionalistas. Hai diputados de Anova, hai diputados de Cerna, hai formacións políticas que quedaron moi lonxe de entrar no Parlamento, como é Compromiso por Galicia. Refírome a iso. O BNG pode ser o principal referente do nacionalismo galego, como partido nacionalista, ou vai abrir as portas para o regreso, en moitos casos, de todos esos activos que agora están en outros partidos? Nos tiñamos as portas abertas e seguimos tendo as portas abertas neste momento. E hai persoas e colectivos que non están dentro do BNG que vamos a ver nos próximos meses como se dá un proceso de reagrupamento de moitas desas forzas en torno ao proxecto do bloque. Creo que é a base para poder avanzar. Eso significa que unha organización ten que ter sempre unha foto fixa dos seus métodos de traballo, de cales son as súas propostas, de cales son as súas caras visibles cara á sociedade. Non, pois nós tamén temos que facer un proceso de regeneración da propia organización e de lanzar
ou de acabar digamos, nesta segunda fase o proceso de refundación que iniciamos hai un ano, que vamos a facer con todas as consecuencias e, sobre todo, desde un punto de vista interno, con un funcionamento democrático, onde van a ser as bases que decidan o futuro e cales son, digamos, os novos, a nova arquitectura sobre a que se ten que emerxer. Eu creo que un proxecto que durante estes 35 anos sempre foi útil para Galiza e que vai a seguir sendo fundamental no futuro, porque tamén ao longo destes anos vimos como aparecen e desaparecen organizacións políticas que son moi efímeras, e hoxe estamos, eu creo que nunha etapa diferente, na que hai moitas persoas que o que valoran é que as organizacións políticas serias, solventes, con principios e con cohesión interna. Porque está claro que para poder ofrecerlle un proxecto ilusionante aos galegos e galegas necesítase que as organizacións sepan que é o que queren defender, que teñan un proxecto político que dialogue pero que teña algún tipo de horizonte e solidez e cohesión. E nese sentido creo que hoxe o BNG están en boa disposición para enfrentar os retos que temos por diante desde a pluralidade, pero desde a unidade, e que estamos en boas condicións de ser os catalizadores de un cambio político que se ten que producir dentro de 4 anos, e nós vamos a traballar para iso. Miguel. A ver, eu creo que o BNG sí que tuvo un moi bo resultado, porque as expectativas eran de 2%, eran penos, e creo que sí que aí tuvo que haber un efecto de liderazgo, tuvo que haber un efecto tal, pero desde logo algo pasou que aí subiu con respecto ás expectativas con todo. Eu creo que boa parte de gracias a ela. O BNG ten unha serie de, naquela renegue e diga que é o colectivo, non, algo tuvo que ver ela, porque senón non se explica. Pero dito isto, o BNG ten unha serie de ventaxas a día de hoxe, e depois unha serie de desconvenientes, a ver que opine que se mo aclaras. Primeiro, ten unha ventaxa estratégica moi grande que un partido cohesionado como un Penedo. É unha cousa, pois, sufriu unha serie de decisións, o cual é malo, no sentido que perde cuadros, perde xente, pero claro, os que quedan son absolutamente leais, e os que aguantaron hasta ahora é que son absolutamente leais, porque as expectativas eran totalmente contrarias. Os que aguantan son, e é unha ventaxa moi grande, é dicir, hai unha forza moi cohesionada. Estratégicamente ten outra ventaxa moi grande. Os outros partidos que compiten no vosso espacio están fragmentados ou potencialmente fragmentados. É dicir, o PSOE está como está, e a Marea, pola propia estrutura que ten, que pode ser unha cousa que é moi ilusionante, si se gana poder despois, eso non ten forma de cohesionarse, porque ten diputados que teñen obediencia desde fora, ou diputados que teñen obediencia desde dentro. É moi difícil facer un grupo parlamentario así. Ni siquiera é percibido como un partido de aquí, se vende como que unha especie de marca de Podemos, e cada lectura está apoiando máis, unha especie de marca de Podemos interna. Entón, eso externamente, eso vai fragmentar, eso non sei, non me quero meter a cosa, pero intuitivamente, a pouco sepamos de estrutura de partidos, sabemos que eso é moi inestable, non ten unha lógica moi estable pola propia composición, pola propia dinámica, xa iban peleados dentro de Podemos en dous bandos, xa iban peleados outros, entón é moi difícil de cohesionar, sobre todo se non hai poder, se poder pode botar millóns de galiñas e as galiñas van ali, pero se non tes poder, como xestionas todo eso despois, non? E despois tes outro aspecto moi importante, que é un partido simpático, ainda que parece que non. Ainda que parece que non, porque eu falo con moita xente que non son votantes, pero xente que vota PP e así, pero o BNG o ven como somos da casa, como o viño do país, o ven como unha cousa que de aquí. Que riquiños, non? Non, o ven de aquí, e o outro é unha cousa que ven de fora, así ven da fábrica, non se sabe moi ben onde ven, o outro é como da casa, non, o mellor non te votan, pero ves como unha cousa boa. Entón, esas tres cosas son potencialmente un valor a potenciar no futuro. Qual é o problema vosso? Na miña opinión, non me contesta. Primeiro, falta de transversalidade. Un partido nacional, e moitas veces eu digo, o que me nega o problema que ten é que a veces é máis de esquerda que nacional. En que senso? Que sí que é nacional, é de obediencia galega e ten esa cosa, pero ao final só pata coa esquerda. Só é capaz de patar coa esquerda. Ao final parece que é unha muleta da esquerda. E sabe como cosa que sempre falamos desto. Un partido transversal, o PNV pata con todo. Desde Bildu hasta o PP. O CIU pata desde esquerda hasta co PP. Pata con que lle den diante. E sin inmutarse. É un partido nacional porque pensa en clave nacional, non pensa en clave de esquerda. Outro, non sei que patamos con PP, parece que se rompe. Pois pata con PP ou con Ciudadanos, o que faga falta. O que dé máis para o país. Eso é o que falta. E despois ten que haber unha estrategia de medre. Claro, se perderon moitos cuadros. Cara onde ides medrar. Vamos quedarnos no espacio ali da esquerda, así co de esquerda por outro, ou vades a ser transversais e vades intentar quitar o voto onde está, que o voto onde está, está no PP.
sempre discutía cando estaba... Eu no Bloque se discutía esta cosa, onde está o voto? Está Onde de está a total, Miguel Anxo, xente? se alguén non lembra que Miguel Anxo estivo no Bloque, efectivamente. Nunca me preguntei. Está, agora non son... Non, xa sei, xa Cosas sei. como estas de... Que estaba sempre así co comunismo e estas cosas así todas. Pero ten que esmentar, digo, para onde pensades que hai que ir? Ben, eu creo que o BNG sempre foi e sigue sendo unha organización para as maiorías sociais deste país. Foi no antes e sigue sendo agora, e de feito nós temos un proxecto que beneficia non só aos traballadores e traballadoras. Eu estou convencida tamén que moitos dos pequenos e medianos empresarios e autónomos lles iría bastante mellor con unhas políticas como as que defende o BNG que coa visión tan centralista e unitaria que neste momento no Estado, que claramente está indo cara a unha centralización tamén de todo o poder económico e que eso vai en contra dos seus intereses. Na práctica, os únicos que realmente defendemos, por exemplo, as caixas e que se mantivera o poder político financiero galego fomos os do BNG, porque Feijóo fixo un paripé, pero na práctica o único que conseguimos foi que se vendera a banca a un precio irrisorio, absolutamente ridículo, para entregarlle a un empresario venezolano que vai acabar especulando co que foi un patrimonio común de todos os galegos e de todas as galegas. Por lo tanto, o BNG sigue sendo unha organización política que ten uns principios claros, pero que na defensa que nos facemos do país hai claramente diferentes capas sociais que se van a beneficiar do noso programa, e nós estamos traballando con todas esas persoas. Evidentemente, tamén hai unha tradición e unha base e unha estrutura, mesmo de como é a propia estrutura de clases do país, que o problema en todo caso será preguntarse por que moita xente de dereitas non aposta por unha organización nacionalista, e máis ben son sucursalistas tamén dun partido estatal, porque evidentemente o Partido Popular en Galiza non está defendendo mesmo os intereses desa pequena e mediana burguesía galega, sino que está defendendo os intereses das grandes transnacionais. Iso non creo que sexa o problema que ten neste momento o BNG. Nós temos que ter unha estrategia moi clara de hexemonía social, de camiñar cara a ensanchar a base social do nacionalismo, e ese é o reto que temos por diante, e ao que nunca renunciamos, nin imos a renunciar, faltaría máis. A ver, por que non todo chegades a esos sectores? E despois, estamos falando sempre das transnacionais, eu tampouco son especialmente partidario das transnacionais, pero as transnacionais son as principais fontes de emprego na Galiza. Miles e miles e miles de traballadores traballan en transnacionais, algunhas delas son de propiedade galega. Hai un discurso tamén para eso. Ou estamos sempre na, non sei que, o pequeno capital. Eso sí está ben, pero tamén hai grandes multinacionais, hai grandes empresas de capital galego, incluso varias, que exportan ao resto do mundo. E un partido tamén ten que pensar neso, penso eu. Non hai país na terra que non defenda as súas multinacionais. Incluso algúns deles, por desgracia, usan as armas para defendelas, que non este o caso, esperemos que non, gracias a Dios, nin xe o esto, pero que defenden isto. E ese discurso está latente, a mellor creo que falta algo. Creo que o problema máis grave que ten Galiza non é a defensa de ninguna transnacional. O problema máis grave que temos en Galiza é que temos un problema de desemprego terrorífico, que temos un problema de precariedade enorme, que hai un fluxo de xente que está tendo que emigrar forzadamente por culpa de expectativas, e que donde poderíamos ter capacidade para xerar emprego non se está facendo ningún tipo de iniciativa. Para min, eses son os problemas desde o punto de vista económico que hai hoxe na Galiza, e que claramente necesitan dun goberno galego que faga as cousas dun xeito diferente. E en todo caso, se queremos falar de transnacionais, eu que pediría é que esas empresas pagaran os seus impostos en Galiza. Creo que sería moito máis interesante para que tamén houbera un retorno a respecto do país e non como agora. Si Galiza imitando os vellos galeguistas, levántate e anda como en Irlanda, miremos o que fan eles, porque eu estou farto, por desgracia, conozco moitos rapaces da tua edade, que, por desgracia, teñen que emigrar. E aquí protestaban moito, eran compañeros teus, así, incluso ideolóxicos, e así, ou tal, e os veía así, e que mal, que non hai traballo. E a onde vas a traballar? Vou a Inglaterra, e si, vas a sitios que non teñen as leis laborais que hai aquí. E en vez de decir, porque a mí é un drama tan grande, porque eu a vos quero moito, no sentido que me gusta veros por aí. Me gusta veros, veros como medrades profesionalmente, cos fillos que tedes, esas cosas así, me gusta vervos, saludarvos, tomar unha chiquita con vos, un vaso de viño, verlos, é un drama tal que se me marchan todos. Marchan os rapaces, e a onde marchades? Marchades a que países marchades? A países que teñen cuidadosamente leis laborais tamén, porque non empezades a ver que leis teñen esos países, que sistemas económicos teñen esos países, intentar imitarlos aquí no país,
para que a nosa xuventude non teña que marchar. Creo que se te pones aquí as leis laborais de Irlanda, non marcha nadie para Irlanda, quedan aquí, e o gallá quedarán todos aquí. Esa é a rabia que me dá a min, porque marchan todos así, onde non hai ningún, curiosamente non marchan a países así, se os dereis intervencionistas, non marchan a Portugal, non marchan a Grecia, marchan a Irlanda, marchan a Alemania, marchan a Inglaterra, que os veo todos os días. E por que marchan ali e non marchan a outros sitios? Nunca pensamos neso, que fan ali para que vaya a xente para cá en vez de ser ao revés, que a nosa mocedade pode quedar acá. Bueno, que ti precisamente estás falando de dous países, como poden ser Alemania ou Gran Bretaña, que máis ben o que foron grandes beneficiados de todo o proceso de creación da Unión Europea. Irlanda, que é o meu favorito. Non? E que tiveron, ademais, unha estrategia de desenvolvemento, había unha posición de partida, en algúns casos, moi diferente que a de Galiza, e outros que tivo estrategia e políticas propias para desenvolver o seu país. Justamente en Galiza hai moita xente que non só marcha a Irlanda ou a Inglaterra, tamén hai moita xente que está marchando a Madrid e a Barcelona, por qué? Porque aí hai emprego e se está apostando por desenvolver, pois neste caso, industria en Madrid ou outro tipo de actividades por efecto sede, por efecto capital, e en Barcelona, porque claramente é unha potencia desde un punto de vista económico. O noso problema non é a legislación laboral, o noso problema neste país para crear emprego máis ben terá que ver cos vetos que se fixeron, ca falta de capacidade para desenvolver unha parte dos nosos sectores productivos, non? Con unha aposta en serio pola innovación, como pode ser que durante o último ano da crise se reducira cada vez máis no que nos podíamos competir e ademais temos talento, cerebros e capacidade para facelo como no ámbito da innovación. Ben, pois esos son os problemas de ter un goberno que efectivamente gaña eleccións, pero gañar eleccións non fai que se solucionen os problemas, nin quere decir que este sexa o paraíso terrenal. Entón, aquí hai un problema moi grave do modelo de desenvolvemento que ten que ter Galiza e que claramente Núñez Feijóo sigue o mesmo que tiña o mesmo modelo que deseñou Manuel Fraga. E cruzarse de brazos e únicamente financiar a destrucción de emprego no noso país e facer políticas cosméticas que nin buscan o reequilibrio, nin a creación de emprego, nin o desenvolvemento daqueles sectores nos que temos potencial. Bueno, pois nós temos proxectos tamén alternativos para iso, que iremos explicando e poñendo sobre a mesa nesta legislatura e, sobre todo, que agardamos ter a responsabilidade de poder gobernar para leválos adiante, porque o nacionalismo, se algo tamén demostrou con todos os erros que tuveramos cometido, é que nós temos proxecto de país e temos capacidade para poñer cousas en marcha que serían cambios importantísimos para Galiza. Falaba desa aspiración, Ana Pontón, de converterse nunha forza hexemónica dende o punto de vista social, pero claro, compiten no mesmo espazo electoral con non unha forza, como históricamente aconteceu no país, sino con dúas forzas que son, nestes momentos, o PSDG e en Marea, que aspiran exactamente o mesmo. Bueno, competimos con máis, porque nos competimos para poder ter a confianza de todos os galegos e de todas as galegas. Pero vasos comunicantes históricos co PSDG, cando o PSDG tiña crises electorais e valle ben o Bloque Nacionalista Galego e viceversa. Que lles ten que pasar aos seus competidores para que o Bloque acade esa aspiración da que falaba Ana Pontón? Eu que estou convencida é que un non avanza por demérito dos demais, sino por méritos propios. Entón, nós o que temos por diante son 4 anos para facer non só unha boa labor de oposición dentro do Parlamento, sino un traballo social moi intenso e a consolidación do noso proxecto a nivel municipal. O BNG ten un número de alcaldías representativas no país. Estamos demostrando que nesos gobernos, cada lugar cas súas particularidades, pero os gobernos do BNG fan que avancen, que melloren, que son referentes en moitos ámbitos. Creo que sobre esa base nos temos solidez para poder avanzar, non só a nivel municipal nas vindeiras eleccións dentro de 3 anos, sino que eso se xa o sostén para que se poda producir un cambio relevante nas vindeiras eleccións. Pero para o Bloque sería unha boa noticia que lle vaya mal o PSDG e que lle vaya mal a En Marea? É que eu non creo, estou convencida, o noso avance non depende do mal que o fagan os demais, sino do ben que o fagamos nós. E temos unha posición de base que eu teño convicción de que vamos a ser capaces de dar unha remontada, de facer un traballo que sexa un espello no que moitos galegos e galegas se sintan representadas con independencia do que votaran nestas eleccións e que vamos estar moi a pé de rúa recuperando terreo no traballo social que estivo, eu creo que moi abandonado nestos últimos anos en xeral e que é necesario que haxa un novo impulso do traballo da nosa organización e tamén unha nova etapa na comunicación e con moitos sectores sociais que están padecendo claramente as consecuencias da crise económica. Claro, hoxe
vi unha noticia que seguro que vimos todos e todas e que nos chamou a atención, como é posible que no ano en que se nos di que estamos saindo da crise, medren o número de persoas que teñen problemas para chegar a fin de mes. E iso está pasando no noso país, con máis desemprego, con máis emigración. As cousas teñen que cambiar. E eu creo que neste momento o goberno galego, o señor Núñez Feijóo, ten unha responsabilidade moi grande. Anunciounos que vai a facer un gabinete continuista. Eu creo que iso é un erro de base. Estaría ben pois saber realmente en que está pensando o señor Núñez Feijóo, ou se cree que a súa maioría absoluta non ten que facer nada pola vida dos galegos e das galegas, porque o panorama social sigue sendo o mesmo que antes das eleccións. E hai situacións que son absolutamente dramáticas neste país, no macro e no micro, na vida das persoas. E gustaríame escoitar algo máis que pasear os resultados electorais. Con iso non come a xente cada día. Fernando? Pues creo que sí que fuiste un acierto como candidata y de hecho creo que te desenvolviste fantásticamente en el debate y la impresión que me causaste es que empequeñeciste muchísimo a Luis Villares, lo que le hiciste una alternativa poco confiable. Pero una campaña es una cosa y luego es el desarrollo posterior otra. Y entonces ahí donde se demuestra la capacidad que tienen las personas es en la concreción, porque una campaña es más una especie de estado emocional en un periodo corto de tiempo, ¿no? Y entonces eso realmente de ahí sacas pocas conclusiones. Y a todas las preguntas que te han hecho los que me han precedido sobre cuáles son las grandes diferencias con el pasado, no has concretado absolutamente ninguna, lo cual ya me resulta preocupante. Porque en esto, cuando una marca se deteriora muchísimo, vuestra marca estaba muy deteriorada, ¿no? Estaba tan deteriorada que estabais hasta dudando de si subsistiría. Pues pasa, para que todo el mundo lo entienda, pues como cuando Chicote llega a arreglar un restaurante, ¿no? O sea, llega allí y entonces hay causas intrínsecas del funcionamiento del restaurante que lo hacen inviable, ¿no? Entonces, hay dos cosas que hay que hacer: ver las causas por las que se ha llegado a esa situación, cambiarlas, y luego lo que hacen es un restyling del restaurante como para empezamos una etapa nueva, lo vamos a hacer más atractivo y más guay, más soft, y entonces la cosa se convierte en, digamos que vuelve a tratar de atraer la atención de la gente. El problema es que si se quedan en que el restyling es la solución del restaurante, lo que viene luego es, como pasa normalmente luego cuando sigues a lo que ha pasado con los restaurantes de Chicote, es que vuelven al sitio donde estaban. Entonces, lo curioso es que das por hecho que va a haber una subida mágica del apoyo, no entiendo por qué, porque yo creo que va más en la línea de que puede ser simplemente un espejismo y que hayáis tocado vuestro techo y que sea lo que tenéis de apoyo real ya, que no den más de sí, ¿no? Porque los otros también juegan en el tablero, probablemente dejen de tener los fallos que han tenido, que también tienen una papeleta buena para jugar, pero bueno, peor ya es difícil que lo hagan, ¿no? O sea, es que los contrarios que luchan por vuestro espacio ya es imposible que lo hagan peor, salvo que se disuelvan, o sea, ya podría ser. Entonces, por lo tanto, yo no estaría tan confiado. Y lo que sí que sería bueno es que concretarais algunas cosas, porque siempre en los políticos me parecen los más sospechosos los que siguen el siguiente sistema que tú has seguido al pie de la letra, que es el siguiente. Para analizar la situación de las cosas, hacen una descripción de los síntomas. El análisis de las causas es porque están los otros y el análisis de la situación es cuando estemos nosotros, de la solución. Entonces, describen síntomas, aquí no hay empleo, aquí no sé qué tal, aquí no tal, la causa es que están los otros. Y sí, o sea, por favor, como esto se cuelga, pues la gente lo puede ver sistemáticamente para que se vea el proceso subconsciente de lo que es. Entonces dice, la causa es que los otros lo hacen mal y la solución es cuando estemos nosotros, pero no aportan las soluciones ni las verdaderas causas. Esto ocurre así porque es así, no, es porque esto lo hacen mal. Y cuando hablas de la mayoría absoluta de Feijóo, no se le han dado una tómbola, se le han dado los gallegos. Es que es que la mayoría absoluta es que va a hacer algo continuista, oye, perdona. Es que la vota la mitad de la gente. La mitad de la gente del país en el que vivimos. Es que a lo mejor la mitad de la gente a la que nos La mitad de la gente que votó. No, pero de la que votó, hombre, entendemos. No, claro, no, hombre, eso por supuesto. Siempre estamos hablando de. Siempre estamos. Hombre, solo falta. La mitad de la gente que vive en Galicia, no, la mitad de la gente que votó. Efectivamente, pero entonces a ellos también le ha votado el 8% de la gente que votó, ¿no? Siempre cuando dicen representamos al 8%, entendemos. Todo es universalizable, ¿no? Vale. Entonces es que parece que deslegitimamos la mayoría de alguien simplemente porque dice, es que ha tenido mayoría absoluta. Oye, perdón, es que es muy difícil. Es que algo habrán hecho que esto. Entonces, mis dos preguntas son ¿por qué crees que va a haber más gente que os vote más que ese 8%, donde lo extraes, ¿no? Y qué es lo que hicisteis mal en la etapa anterior, porque si no hemos aprendido de los errores,
que eso no lo dices, porque parece que es toda una afirmación continuista, pues es que lo vamos a seguir repitiendo. Es decir, pero claramente, porque esa mínima autocrítica a la gente también le gusta porque denota sinceridad y sensatez, que dice, mira, aparte de rollos estéticos, del rollo vamos a hablar más y tal, y el buenismo este de la frase que no dicen nada, es, mira, nos equivocamos en esto, nos equivocamos en esto, que yo te vi y dije, mira, esta tal y como comunica, muchísimo más fresca, directa. Hoy no te he visto así, o sea, yo creo que cualquiera que compare el debate con esto, hoy has vuelto a las frases genéricas, a los lugares de encuentro y tal igual, que es, no voy a decir nada, ¿no?, que me parece bien, que es el politiqués este que tanto habla Miguel Ancho. Entonces, esas dos cosas. ¿Qué es lo que hiciste mal en la etapa anterior y por qué crees que te van a votar más del 8? Es que no sé dónde lo sacas. Mira, primeiro, eu non deslegitimei nunca ningún goberno, ni ningunha maioría. O sea, tú estás facendo unhas afirmacións sobre o que eu dixen, que non teñen absolutamente... Mírate logo el vídeo para que veas el tono. Mírate el vídeo. De verdade, eu nunca deslegitimei ningunha maioría de ningún goberno. Eu estuve nun goberno apoiando, formando parte do BNG cando estábamos no bipartito e escoitei como se deslegitimaba constantemente un goberno que tamén saíra das urnas. Por tanto, eu respeto os gobernos onde hai acordos e respeto os gobernos dos que teñen maioría. Eu o único que dixen antes, e se queres podemos volver a ver o vídeo e o repetimos, é que as maiorías absolutas non solucionan os problemas de maneira máxica e que neste país seguimos tendo problemas gravísimos. E a min, como representante dos galegos e das galegas e como galega, que tamén son, me preocupa que se diga que vai haber continuismo con unha política que está tendo unhas consecuencias moi claras. Últimos datos. Hai máis xente con problemas para chegar a fin de mes cando nos din que estamos saindo da crise. Entón hai un problema de desigualdade terrible. Eu estou poñendo situación sobre a mesa e temos un programa moi concreto que non me dá tempo, como comprenderás, nesta entrevista como para poder desenvolver, que implicamos, que estuvemos explicando durante a nosa campaña electoral con medidas para xerar emprego, para desenvolver os sectores básicos, para apostar por a innovación. É dicir, se queres un día nos sentamos co programa electoral do BNG e verás que ten propostas moi concretas, unhas que son para mover cuestións de marco, porque máis o nacionalismo se algo representa e se algo simboliza é que nós non creemos que única e exclusivamente os problemas de Galiza teñan orixe nun problema de xestión. Eu creo que a xestión dos gobernos de Feijóo é mala, eu particularmente o creo, pero hai problemas que teñen que ver coa falta de poder político, coa falta de iniciativa. É dicir, non creo que na miña boca escoitaras nunca un análise tan simplista a respecto da realidade. E o que vexo é que hai un momento diferente e que o movimento se demostra andando. Un pode vir aquí e soltar todas as palabras que queiran, pero ao final, nesta campaña electoral, a única campaña, ou unha das campañas que xente de fora do BNG recoñeceu que foi unha das mellores de propostas de Proactiva, foi a do BNG. Entón, hai un cambio a respecto do que viñamos facendo con anterioridade. O movimento demostrase andando, non dicindo. E nós estamos nunha etapa na que estamos andando e dando pasos. Eu efectivamente teño dito aquí e en todos os actos os que puden que o BNG se ten equivocado. Mira, se ten equivocado, primeiro, porque creo que en algúns momentos houve persoas que non actuaron coa humildade que require a política. Segundo, tamén porque penso que non fixemos lecturas adecuadas durante os últimos anos dos cambios sociais que se estaban producindo e iso nos aloxou de sectores sociais. Creo que hoxe estamos noutra disposición e que esta reflexión que eu acabo de facer non sei se o irás facer a casi ningún representante de ninguna forza política. A mí non me doen prendas porque creo que as organizacións, igual que as persoas somos humanas, cometemos defectos e non temos por que gustarlle a ninguén nin por que gustarlle a todo o mundo, pero non somos unha organización con capacidade de autocrítica. ¿No se parece mucho a lo que estás diciendo a cada vez que se interpela a un político y dice hemos fallado en la comunicación? Que es lo que básicamente... No, non estou falando da comunicación. Nos hemos alejado de... cada vez que le dices a uno, oye, que fallamos en la comunicación. Nunca en las políticas, ¿sabes?, de base estructurales. ¿Cuál? Non nomei a comunicación. Quero decir, eu falei pero has dicho de outro tipo de problemas. Que nos alejamos de los colectivos, que decir es, no sintonizamos con ellos, pero bueno, que por no... Adina. En primer lugar, quiero felicitarte también por el resultado del BNG. Yo sí creo que en gran parte fue por tu aportación y por los debates, ¿no?, que trajeron otro discurso. Y mucha gente decía que había visto el debate, mucha gente que yo he escuchado decía que Ana Pontón fue la única que realmente le dio la contraparte a Núñez Feijóo, dijo algo y montó un poco de pelea, ¿no?, para decirlo así simplemente. Pero a mí me interesan también mucho los debates ideológicos, ¿no?, porque pienso que son importantes en la manera en la que decidimos la dirección en la que vamos.
Y hay diferentes tipos de nacionalismos, ¿no? Y yo me pregunto en qué medida también el BNG internamente se debate en este momento, ¿no? También por este cambio generacional entre dos perspectivas del nacionalismo. Hay por un lado un nacionalismo del tipo aislacionista, ¿no? Que piensa que la gestión de nuestros propios recursos y el hecho de tener la parte positiva del nacionalismo, ¿no? Que tiene que ver con el orgullo de lo nuestro, con la identidad nacional, que ese tipo, que la manera de ir económicamente es simplemente cada vez aislándonos más de estas fuerzas que nos dominan, de las multinacionales, de todo, la gestión económica internacional que en este momento, por desastrosa que sea, existe, ¿no? Y eso es, por ejemplo, en este momento un nacionalismo de Gran Bretaña. El Brexit fue explicado por un nacionalismo así, se puede explicar también desde esa óptica. Por otro lado, hay un nacionalismo del tipo escocés, ¿no? Que es un nacionalismo que pretende defender lo suyo, pero a la vez en un sistema interdependiente, ¿no? Un sistema interdependiente proeuropeísta, y ellos quieren quedar en Europa, por ejemplo, quieren que su economía sea dependiente de la economía europea, entienden que no es posible de otra manera, ¿no? Que no haya esos intercambios. Entonces, mi pregunta es, ¿en qué medida el BNG defiende un planteamiento más bien aislacionista en ese sentido o más bien interdependiente? Y relacionado con eso, dos preguntas o subpreguntas, ¿no? Una es, ¿en qué sentido defiende un planteamiento económico en esa dirección, ¿no? Porque yo he oído muchas voces diferentes en el BNG. Por un lado, la idea de que tenemos que tener una gran industria, que Galicia tiene que tener su propia industria. Por el otro lado, este planteamiento más reciente de la izquierda, digamos, de la economía social y solidaria, de la iniciativa emprendedora, de defender las empresas que salen de aquí, ¿no? Y la pequeña y mediana empresa, sobre todo, de pequeña escala. Y también relacionado, o sea, ¿cuál es el planteamiento económico en esa dirección? Y la última subpregunta es, ¿en qué sentido el BNG tiene todavía un conflicto en definir esa dirección de la interdependencia, ¿no? En primeiro lugar, nos sempre fomos unha organización que defendeu que un pobo está no mundo para dialogar co resto dos povos no mundo, nunca para illarse. A mí máis ben me parece que hai un certo presuízo a veces cando se enuncia unha visión do nacionalismo como algo isolacionista. Eu creo que máis ben é todo o contrario, é defender estar no mundo con voz propia. Creo que esa é a base, ademais, que sempre tivo o nacionalismo galego, a súa participación no mundo, porque mesmo se faláramos do Brexit podíamos analizar que a interdependencia e o papel de Gran Bretaña vai a seguir existindo e unha relación coa Unión Europea moi específica, pero non é hoxe o momento de dar ese debate. Non somos un nacionalismo inclusivo, un nacionalismo que cree que con maior poder político e capacidade para poder determinar unha parte da nosa política económica, do noso pacto social, non? Da definición de cales deben de ser os dereitos que hai nun marco político galego, vamos a avanzar e vamos a mellorar, pero iso non significa, e nin nunca o significou, esa imaxe, que eu creo que é unha imaxe moi caricaturizada a respecto do que significa calquer movimento nacionalista, que a imaxe de que un quere pecharse e que non quere dialogar cos demais, máis ben Pero déjame ponerte un ejemplo. Cuando, por ejemplo, estamos hablando de las grandes causas de nuestros problemas económicos, ¿no? Que tienen que ver con una gestión también globalizada de la economía, que tienen que ver con todo el poder que se les ha pasado, por ejemplo, a las multinacionales. Yo estoy de acuerdo con ese análisis, ¿no? Pero pelear contra eso, desde luego, un actor pequeño como Galicia no lo puede hacer solo. No lo puede hacer en el sentido de decir, bueno, yo me voy a oponer a las multinacionales, porque también Bastos lo mencionaba antes, lo que puede pasar en ese caso es todas las multinacionales se van, ¿eh? Tenemos otros problemas de gestión económica y la economía sigue en el mismo estado, ¿no? Entonces necesitamos alianzas a nivel europeo, a nivel global, con actores que piensan lo mismo o con actores que tienen esta misma visión de que el sistema tiene que cambiar, incluido defendiendo lo nacional y defendiendo lo local, ¿no? En ese marco, pero dentro de un marco de interdependencia, para poder pelear contra esas fuerzas. ¿Cómo ve el BNG y en su papel como representante de Galicia esa lucha, ¿no? Esa pelea? Nós sempre fomos moi críticos con como foi todo o proceso de construción europea, nas bases na que estaba sentado, porque claramente aí houve unha aposta non só polo capital transnacional, sino tamén por un poder de uns estados centrais que vímolo nesta crise, son realmente quen teñen a capacidade para decidir e tomar decisións económicas que logo nos acaban afectando a todos e a todas. Por lo tanto, para nós, a base ten que significar que a interdependencia ten que basarse na igualdade e non na subordinación. O sea, nin na subordinación aos intereses dunha empresa, nin tampouco a subordinación aos intereses de outro Estado. E realmente nos estamos nun momento no que, bueno, reitero, na práctica as institucións europeas son institucións ao servizo
dos intereses da grande banca. Nos fomos, por exemplo, unha das poucas forzas políticas que criticou que o Banco Central Europeo deixara de ter control democrático e se convertira nunha institución en teoría independente, porque máis ben o que é dependente de intereses escuros, e o que decimos é que como galegos e galegas temos que estar onde se tomen decisións que nos afecten con voz propia e nunca en absoluto cerrados ao mundo nin á humanidade, máis ben todo o contrario. Imos entrar en algo da letra pequena do 25 de setembro para ver un pouco como está repartido nestes momentos os efectivos electorais do Bloque Nacionalista Galego. Despois dese resultado, Uxía Rodríguez estivo mirando con lupa o que aconteceu para chegar a estas conclusións. Adiante. Efectivamente, imos lembrar rapidamente algúns dos datos que nos deixou ese 25 de setembro. O panorama xeral témolo claro, o BNG comenzará a legislatura cun deputado menos, pero, como dicíamos, con sabor a vitoria. Logrou superar todas as enquisas e romper todos os pronósticos. Romper tamén unha tendencia, a súa propia tendencia baixa. Nesta evolución queda claro que pasou unha acusada liña descendente que comeza a recuperarse un pouco nesas últimas eleccións autonómicas das que falamos. Faino despois do seu maior golpe. Recorden que nas xerais do pasado decembro quedaron fora do Congreso por primeira vez en 20 anos. Na súa última cita coas urnas chegaron ata este 8% dos votos, 4 puntos menos que os obtidos no 2012, pero 6 puntos máis que o pasado 26 de xuño. Aínda así, temos que retroceder moito ata o ano 89 para chegar a un 8% para topar unha porcentaxe similar nunhas eleccións autonómicas. Falamos de porcentaxe, pero imos falar tamén en número de votos. Os nacionalistas obtiveron 74.000 apoios máis nos comicios do pasado domingo que nos últimos comicios que foran o 26 de xuño. Hai unha pregunta no aire. Houbo trasvase entre BNG e En Marea? É de difícil de responder, pero o que está claro é outro dato. Mentres o Bloque recuperou, como acabamos de dicir, 74.000 votos entre esas dúas últimas citas electorais, En Marea perdeu entre esas dúas mesmas datas 72.000 apoios aquí en Galicia. Porcentaxes, número de votos, pero tamén cores. O Bloque non logrou ser a primeira forza en ningún dos 314 concellos galegos. De feito, un dato curioso, perdeu un dos seus bastións, Allariz, que rematou a noite en mans do Partido Popular. Así que imos ver outra cousa, en que lugares obtivo o segundo posto por riba de En Marea, que o logrou en 86 puntos, porque o Bloque pinta neste mapa 19 concellos. Curiosamente, en 13 deses 19 os nacionalistas están gobernando agora mesmo. Mellores resultados onde ostentan o poder. Por último, fixámonos no voto urbán. A súa porcentaxe no consulto de Galicia está, como vimos, no 8%. En 5 das 7 cidades están por debaixo desta media do 8%. A excepción atopámola en Santiago, con máis dun 9% dos apoios. É curioso porque Santiago é a única urbe onde aumentaron dende o ano 2012, a única tamén onde En Marea obtivo menos apoios que Ague hai 4 anos. En Pontevedra chegan, como ven, ata case o 15%, a única cidade gobernada polo Bloque. Aínda así, son tamén en Pontevedra cuarta fuerza. No resto, a Coruña, Ferrol, Lugo, Vigo e Ourense están por debaixo, como ven, dese 8% de media. Bueno, estes son datos, conclusións que se poden extraer do que aconteceu o 25 de setembro. Si chegamos á conclusión de que as cidades son os entornos máis dinámicos dentro dunha sociedade, mesmo tamén da sociedade galega. Que papel ou que tipo de accións vai levar a cabo o Bloque Nacionalista Galego para recuperar espazo neses ambientes dinámicos nos que están acontecendo cousas que teñen que ver co futuro da política do país? Bueno, creo que o primeiro é que o resultado non é homoxéneo nas cidades, sino unha parte tamén ten que ver coa propia dinámica de cada lugar, coa propia situación organizativa que ten o BNG nestos espacios. Eu creo que, evidentemente, a xente non vota igual nunhas municipais que nunhas galegas, igual que non votas igual nunhas xerais que nunhas galegas. Facer unha analoxía por o que está pasando nunha xestión municipal creo que tampouco sería acertado. Nos partimos dunha posición de debilidade no ámbito urbano. Eu creo que en cada un... Ten un problema Bloque ou tivo ata agora o Bloque un problema nas cidades? Está claro que desde as últimas eleccións municipais tivemos un revés importante nas cidades, e a nos preocupa moito porque son os entornos onde
vive máis poboación e efectivamente hai unha debilidade moito maior. Eu creo que hai casos que son moi diferentes, non é o mesmo a situación de Ourense e Vigo que a situación que podemos ter en Coruña, Ferrol ou en Santiago de Compostela. Houbo, eu creo que nunha parte, errores que cometeu a nosa organización en cada unha desas cidades, errores importantes tamén na xestión municipal que acabamos pagando como a propia organización, e para min non hai unha fórmula máxica, sino que máis ben en cada unha das cidades nos vamos a ter que ter estrategias diferenciadas, primeiro de recuperación e fortalecemento do espazo, digamos, de nós como espazo organizativo, e está claro que cunha estrategia específica en cada unha delas. Falaba antes Miguel Anxo Bastos que o Bloque chega a este punto despois de que de todo o que aconteceu dende a famosa Asamblea de Amio como organización rocosa. Pero nas últimas horas escoitamos a unha persoa que foi portavoz nacional do Bloque, Xavier Vence, reclamar que se volva a convocar esa corriente crítica, digamos, que se concretou hai uns meses no chamado Manifesto de Vidán. Como recibiu vostede esa petición de Xavier Vence? Desde a normalidade, a mí non me preocupa en absoluto que as persoas que se queiran reunir, vamos, non somos unha organización plural, todo o mundo ten dereito a reunirse, a debater, a falar, o que estou convencida, porque a mes tamén o falei con el personalmente, é que todo o que estamos facendo é para fortalecer e traballar unitariamente no nacionalismo, no BNG, fortalecer unha estrategia que faga que superemos con moito este 8% e todos e todas temos claro que hai que traballar con cohesión, con unidade e cada quen defendendo aquelas cuestións que considere mellor, como non podería ser de outro xeito. Pero lle parece que era o momento de que Xavier Vence, 10 días despois das eleccións, plantexara isto? Eu creo que cada quen ten dereito a reunirse, a falar e a comentar o que queira, e iso eu non o vexo, vamos, non o vexo como un problema, me parece que é saudable nunha organización política. Outra pregunta tamén a partir do que decía Miguel Anxo, deixa un momento, escoitote enseguida, pero decía, para converterse en forza hexemónica hai que roubarlle votos ao Partido Popular, que é o partido máis votado no país. Por que un votante do Partido Popular, seguro que algún nos está vendo, podería votar o Bloque? Pois porque eu estou convencida de que hai moitas persoas que nas propostas concretas que nos facemos están de acordo con non voten o que voten nas súas eleccións, nos diferentes procesos electorais. Estou convencida de que defenden que a Galiza lle iría mellor se en vez de estar sustentando as grandes empresas eléctricas e uns beneficios escandalosos quedaran para o país, un modelo de desenvolvemento. Por que non o fan? Un pouco preguntado o que decía Fernando, por que non o fan? Evidentemente, unha organización política, o sea, en 30 anos está claro que tuvemos momentos de máis apoio, de menos, cousas que fixemos ben, outras que fixemos mal. Eu creo que neste país as cousas non son tan sinxelas, non se cambian as cousas da noite para a mañán. Evidentemente hai unha maioría que nestas eleccións seguiu apostando por consolidar un goberno do Partido Popular. Nos o que temos é que eu creo que traballar mellor na sociedade, ter unha estrategia de expansión organizativa, pero tamén de traballo máis sobre as propostas concretas que ten o nacionalismo para este país, e iremos dando pasos, porque isto é dialéctica que non pasa só en Galiza, sino que pasa en moitas outras partes. Miguel, escoito de seguida, pero deixa un momentinho porque fomos á rúa para facer un pequeno test de galeguidade, enténdase con toda a ironía que intentamos facer as cousas. Preguntas básicas para testar o coñecemento que a xente ten de algunhas cousas que teñen que ver con este país. Galegos somos e cada un ao seu xeito, pero canto sabemos de Galicia? Hoxe sometemos a cidadanía ao noso test de galeguidade. Quen escribiu o himno galego? Álvaro Cunqueiro. Ai, espérate, Pondal. Non sei. Eudaldo Pondal. Castelao sería. Ten unha calle adiante, cerca de Riazo, non? Pondal. Ai, non sei, Pois en este momento me pillas, non é porque non o saiba, pero bueno, ai... Ni idea. Pondal, non? Eduardo Pondal. Cantos habitantes ten Galicia? 2 millóns, pode ser 400. Alrededor de 2,5 millóns, 3. 27.000, dijo. Algún máis? 18. Algún máis? 30. 3.600.000. 3.200.000. 2 millóns algo. Debe ter Galicia, ao menos medio millón de habitantes. 2.700.000. Que é unha estreleira? Iso sí que non lle sei. Unha bandeira con estrelas. É a bandeira de tal e cual. Pode ser de estrela, non sei. Una que? Unha estreleira. De puta madre, e iso que? Eso non me acordo. É a bandeira galega con a estrela vermella no centro. Quen foi o primeiro presidente da Xunta de Galicia? Eu sei, Fernández Albor. Sánchez Albor? Non teño nin idea. Touriño. Nada. Fernández Albor. Albor.
Albor. Foi Fernández Albor. Antes houve outro provisional do meu pueblo, o Quiroga, que era da Rúa. A ver se é capaz de seguir esta letra. Con isto da movida, haiche moito yeye que de noite e de día usa gafas de sol. Fai un sol do carallo. Deso hai moito, non? Con esto da movida, que movida? Fai un sol de carallo. Fai un sol de carallo. E un sol de carallo. Cando come do chete tantos anos, non te olvides. Fai un sol de carallo. Fai un sol de carallo. Ingredientes básicos dun bon cocido. Unha boa carne, uns bons garbanzos, unhas boas patatas de carollo, O porco. cachola. Que sea orella, chorizo, lacón. O laconciño, costela, un chorizo, pataqueña rica, verdura, dame igual, repolo, que querelos. É unto. Que día lle chega ao porco o seu San Martiño? Pois debe ser o novembro, non? Eu creo que é decembro. O 1 de novembro, non sei, o primer fin de semana de novembro. 11 de outubro. Ese en noviembre. Pois o día de San Martiño. El 11 de noviembre, soy de Orense. A mí me llega todas los días. O día de San Martiño. O día 11 do mes de noviembre. 11 de novembro, o día de cumpleanos do meu irmán. Por último, ata cando foi reino Galicia? Con Alfonso XII, pero non sei o século... O 14 o 16, non sei, aí me pillas. 13, posiblemente. Corta esta parte, que me botan da casa. Hasta el siglo XVII. Siglo XI, yo creo. Hasta 1833, que era empezaba por Betanzos, ou por aí. Que me falla a memoria, tío, chete tantos anos, non te olvides. Hasta que chegou Isabel e Fernando, non? Por aquelas. Bueno, un pequeno test de galeguidade, como decíamos, dende logo a canción de Os Resentidos ten boletos para poder converterse no segundo himno do país. A ver, Miguel Anxo, rematamos contigo. É o fío do que dicía Sadina, a mí que me interesa. Un dos cosas que me interesaba a mí máis do BNG era a crítica da Unión Europea. Este é o momento, estáse discutindo, e aí é onde oigo que falta a voz. E este é un excelente momento. Además, son os fondos que aplauden o Brexit, como non pode ser menos. Non creo neste proxecto europeo, me gustaba máis os proxectos da EFTA, de moitos países sin superestructura política por enriba, pero digo, este é o momento de crítica. Eu creo que é unha cosa que podía ter éxito, porque aquí non hai forzas políticas que canalicen ese voto. Eu sempre lembro, o mercado común europeo, ruína do povo galego, que cantábamos ali na Quintana, todas aquelas cosas que había antes. Digo, onde está ese discurso? Porque ahora é o momento. Ben, eu o que digo é que levamos un ano de proceso electoral tras proceso electoral, que hai moi pouca marxe a veces para facer campañas que non sexan única e exclusivamente vinculadas con esta dinámica tan delirante que levamos nesta última etapa, pero BNG sigue sendo crítico con este proceso de construcción europea e defendendo as nosas alternativas, e non te preocupes que quedan 3 anos por diante para falar de moitas cousas. Por certo, había que a música jamaicana, que foi unha cousa que se comprometeu a incorporar tamén ao proxecto do Bloque Nacionalista Galego. Ana Pontón, moitísimas grazas por acompañarnos esta noite, moitísima sorte, un placer. Pois moitísimas grazas e un placer, como sempre, estar aquí. Bueno, pois imos facer unha pausa publicitaria, enseguida regresamos, saben que siguen acontecendo cousas no panorama político español, o Partido Socialista tratando de encontrar a cubillo despois do que acontecía ese pasado sábado, así que eso e moitas cousas máis, como por exemplo a nova bofetada que recibiron hoxe as víctimas do accidente de Angrois. Regresamos enseguida.